Fico muito grato por este convite do Luís e do Tiago, que tanto me emociona, por esta oportunidade de partilhar este encontro dedicado á práctica e á reflexión sobre a poesía e até sobre o pensamento e a literatura en xeral. Teño que dicer que como poeta galego tamén non podo evitar escrever nesa sorte de lingua portuguesa que aínda persiste a norte do Miño, igual que a Teresa, e que comúnmente chamamos de lingua galega. E que, embora viver nun país en permanente conflito lingüístico, quase sempre consigo falar de temas máis ou menos universais e non tan históricos, como en outros casos é preciso tocar. Por iso, quería dedicar este primeiro poema ao profesor que tanto gosta de Shakespeare, até porque especialmente este texto está inspirado na Ofelia do Hamlet. Camiño quase deitado por unha rúa sempre escura, como sendo unha Ofelia flotando no río, bogando como un tronco coas mãos erguidas entre nenúfares nascidos dos desexos dos homens. Son as flores pecados que debían ser truncados antes de florescer, pecados concebidos depois dos pecados teren sido tracidos pelos herdeiros dun Deus esquecido na masmorra, pois antes non había pecados mas pensamentos errados, nin había pecadores mas erros perpetuados pela vida amarga e o suor acedo. Ofelia, tú morreste pelos erros do pasado que aínda perpasan o corazón, nos iluminan os medos e nos arrastan para o fundo do que non podemos ter. Unha armonía que se non pensa, mas que aplaca a sede de sermos máis humanos e nos faz esquecer a vertixen perene do teu asasinato. Ofelia, como a tua morte nos mata cada día e nos enterra nesta vida profundos cadáveres que só saben camiñar sen sentido da xustiza nen vontade de gozar. Foi a lúa nova que provocou que eu saísse inmediatamente da cama para escrever cualquier cousa e nasceu ele como por vontade propia. É lúa nova. Neste instante a lúa explode internamente, por iso é que non durmo. E amanso as crinas dun cabalo que me salta por dentro, que penetra a floresta do soño como un xinete medoño, a contar os saltos que restan enquanto cravas esporas para acordar entre flores e sombras, como unha pedra que cae dun pasado suxo ao buraco fundo dun presente oscuro. É lúa nova, e o camiño renasce en cada paso oculto, en cada xesto secreto, porque o avanzo é subcutáneo, intestino e profundo, atómico e esencial como unha lágrima cósmica, como unha pinga do diabo mixando ao amañecer, como a bilis destilada dos anxos e os aromas das virxens do harén de Deus. É lúa nova e un novo poema nasce como un rizoma que se alimenta do soño de viver. E agora un poema que fala de literatura e de morte tamén e de erotismo, porque a vida só consiste en sucesivas mutacións do amor a María Díaz de Arán in memoriam. Foi unha profesora que non cheguei a tempo para dicerlle como tiña gostado e como tiña sido marcante na miña vida as súas aulas de literatura. Tamén quería dedicar este poema á artista Felus, que tive a honra de coñecer onte. Lembranza da profesora de literatura. Oh María,
hecho menos las tus cosas cargadas de poesía. Tus labios de Venus aloidada y tus cuadris para siempre rimados no meu corazón. Tus andares sinestésicos fornecían a métrica semanal tu tambor literario que ardía no meu peito. Adolescente encabalgado, la metáfora encarnada que a veces imaginaba sobre las meias florales de un sueño. Porque así o amor y así se reveste de sexo para apuntar más alto y hacernos vibrar sobre los estúpidos cumis de convencional. Porque o erótico es o grande catalizador de todo aquello que crece, mesmo se no se tratar las calzas de un adolescente. Agora sei que estás morta, María, e fico triste por non ter chegado a tempo de te dicer o moito que gostaba das túas pernas e das aulas de literatura. E de como unhas e outras son só a mesma cousa. O desexo que provén da carne e o prazer de escrever un verso que arde. Y ahora, como a veces es preciso implicarse en cuestiones sociales, voy a leer un texto muy reciente, son todos inéditos, que se llama Mujer Católica y que voy a dedicar a Teresa Anure, compañera de expedición. A Iglesia Católica prostituiu María Magdalena porque desde sempre invexou o seu poder. Porque Xesús, podendo escoller ser un namorado entre 11 homes, elexeu unha muller. Daí ven a traición de Judas, ese zangado pretendente que desexaba ser o novo Alcibíades. Mas o mestre amou a muller, o ser máis que evoluído do Éden, nascido da transformación da materia humana básica. A Igrexa obrigou Magdalena a se prostituir e a servir o homen lle lavando os pés, porque o mestre escolleu a ela para o día e para a noite, e para significar esta entrega casou con ela nas bodas de Caná. Destarte aos invexosos só restaba a ira. Unha vez que a masturbazón entre as oliveiras deixou de tracer sosego e o semen ardía, fervía, e o semen fervía no pote da vinganza. Judas non foi o pior, mas un inxenio entre traidores. Eis como se escreve a historia, sagrada ou depredatoria. Todos lavaran as mãos, mas o último non pode secalas. Este é un texto un bocadinho máis ecolóxico. Foi escrito na Serra de Tomar, no parque de campismo del Pozo Redondo. Está dedicado a Linda, a Gisbert e a Carlos, recentes do parque de campismo, a burra Diana, aos cães Sexta Feira e Sábado, aos ponis Barbie, Kent e Carlota, aos gatos e os insectos que se deixara salvar na piscina. É quase un texto automático. Resistencia, salvazón, vontade, patriotismo, debemos e queimar os montes do noso egoísmo. Existe a nazón ou é só o xarope intelectual. Ouzo gritar un burro todas as mañás, tan orgulloso que semella cantar. Un burro pagado de sí, gritando a pleno pulmón, é unha potencia natural agradável. A afirmación dunha especie en perigo de extinción que nem por iso esquece seu lugar no mundo. Brama o burro como un barco que volta ou retorna ao mar maior, afirmando ele ser o máis fundo peito da serra. Barcos galegos e burros portugueses semellan dinosauros preservados pelos erros do capitalismo.
E a min, ainda, poeta galego, xa pouco me falta para ser un animal mitolóxico que un día alguén xulgará non ter existido nunca. Un día en que o barco descansará para recreio dos peixes e os burros continuarán a bradar por séculos sen conta, moito alén do que posso ficar da miña memoria. Obrigado.